Ola a todos. Recordarvos unha vez máis como facer unha búsqueda na Biblioteca Virtual Galega. Na dirección escribimos BVG e xa nos xa accedemos directamente á Biblioteca Virtual. Posteriormente, pois imos ao catálogo de autores e obras e neste caso, buscamos en autores e autoras de poesía. Aparecenos por orden alfabética e accederemos á letra C porque facemos unha búsqueda sobre Rosalía de Castro. O primeiro que nos aparece é a ficha da biografía e nos accedemos a obras. En obras vemos aquí diferentes títulos e nos seleccionaremos en primeiro lugar Follas Novas. Vemos que ten formato de texto e accedemos ao texto. A primeira procura faremosla no libro quinto de Follas Novas, As viudas dos vivos e as viudas dos mortos. Aquí levanos a distintos textos, nós temos que facer unha selección dun texto. No caso de que non nos convencera ningún, pois poderíamos ir á páxina anterior e buscar en da terra. Por exemplo, este poema, Calade, seleccionámolo, clicamos no botón dereito, copiamos e este texto pasarémolo a un documento de Office, o procesador de textos, que xa teremos previamente seleccionado e iremos a pegar pegado especial, texto sen formato. De acordo? Aquí poderemoslo editar xa. Veña, un saúdo. Ola de novo. Imos ver en que consiste editar o texto. Non se trata, evidentemente, de copiar e pegar. Este traballo hai que facelo no caderno e despois, unha vez que o teñamos feito, poderemos pasalo ao Office. No Office temos simplemente o texto copiado e despois xa veremos o que temos que pasar ali. Pero creo que todas estas etapas que hai que facer previas fanse mellor no caderno, con un boli normal, con un bico ou con un lápiz. Nós temos o texto e temos que fixarnos, en primeiro lugar, non temos que traducilo ao galego porque xa está escrito en galego. Rosalía escribiu nun galego do século XIX. O libro Follas Novas publicouse en 1880. Non só que temos que tratar de ver é que é un texto que ten castelanismos, porque Rosalía escribía cun galego popular que aprendeu na comarca onde vivía de Nova, en Amaía. Ten un galego logo coitos castelanismos, tenxovos aquí marcado dialectalismos, vedes, tamén con vulgarismos, porque non había un galego estándar. E tamén temos que tratar, antes de facer a lectura, de buscar o léxico, as palabras que non entendemos, porque é un texto do século XIX e temos que tratalo de adaptar a nosa lingua, a lingua do século XXI, pero non traducilo. Neste texto aplicaremos o que estamos vendo na aula, que é o subliñado e o resumo. O importante que temos que facer, pois, subliñar aquelas ideas principais. Póñevolas en amarelo, por exemplo. Hai fadas que só con nós comparten o seu prácido folgar. Hai
espíritus cariñosos que só os que aquí naceron lles dan falas de amor. Se facemos un bon suliñado, non saberemos facer tamén un bo resumo, coller o tema do poema. Este traballo consiste en facer unha boa lectura comprensiva. A parte do suliñado, haberá palabras que xa o propio navegador nos marca, que vexamos que temos que corrixir, porque sabemos que hoxe en día non hai grego. Pois marqueino aquí en vermella, iso poderemos adaptalo. Pequenas cousas, a exclamación ao principio, hoxe en día prefírese só ao final, entón suprimiríamola. Un segundo suliñado que puxen en azul, serían ideas máis secundarias, se se quere. Estamos no verbo principal, que ao mellor podemos marcalo cun círculo, porque esas serían as palabras clave. Hai fadas, hai espíritus cariñosos que comparten o seu folgar. Ao mellor non entendemos a palabra folgar, e para iso temos que ter aberta a lapela do dicionario da Real Academia Galega. Entón, buscamos folgar e vemos que temos dous significados. Descansar, un sinónimo, non realizar ningunha actividade, ter descanso, de acordo? Ou vemos, por exemplo, comparado no texto, que temos aquí a palabra rumor, non? A ver, agora perdina, fadas entre as nosas carballeiras, e no rumor das fontes, témolo marcado como que é unha falta. Pois consultamos no dicionario e vemos que a forma correcta é rumor. Ruído, por exemplo, a segunda acepción iría mellor. Ruído confuso e apagado, particularmente de voces. De acordo, isto é editar. Unha vez que temos o suliñado e que temos buscado que castelanismos podemos corrixir, que o poñeremos aquí abaixo, viremos a castelanismos, ou a vulgarismos, en vez de rumor, escribiríamos rumor, a forma correcta. Ver como sería a forma correcta de espíritus. Unha vez feito ese suliñado, marcadas as palabras clave, poderemos facer o resumo do texto, que iso é o que conta. De acordo? Veña, un saúdo.